Recepción aos bombeiros pontevedreses que se trasladaron a Valencia pola catástrofe da Dina. Os efectivos regresaron a Pontevedra onte á noite. Son 5 bombeiros do Consorcio Provincial. Esta mañá foron recibidos no Pazo da Deputación de Pontevedra polo presidente da Deputación. Os bombeiros aseguraron hoxe que estiveron moi ben coidados, aínda que recoñeceron o impacto emocional que lles causou ver tanta devastación. Que tal saúdos, os bombeiros describiron aquelas vilas arrasadas pola Dina como unha zona de guerra. Dentro duns minutos escoitámolos, antes outras novas do día. Un incendio nun piso dun edificio da avenida do Malecón en Ribeira deixa unha persoa ferida. Trátase do seu propietario que tivo que ser trasladado ao hospital do Barbanza por inhalación de fume. Tamén foron desaloxados unha dúcia de veciños do propio edificio e doutro anexo. Os socialistas de Poio van presentar unha moción para reprobar o alcalde. Din que buscan corrixir a actitude autoritaria e antidemocrática de Ángel Moldes durante o pleno celebrado o pasado 29 de outubro. Nesa sesión, lembramos, o rexedor expulsou o voceiro do PSDG, Gregorio Agís. Hoxe arrancou a 13ª edición do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Fixou en Ribadumia co curso de robótica colaborativa. Nesta acción formativa están a participar dende esta mañá 18 alumnos. Ribeira pon en marcha o proxecto de muralismo Salmoira. No marco desta iniciativa vanse crear 3 murais de gran formato que pasarán a formar parte da paisaxe do municipio. Nesta primeira edición, 3 artistas deixarán a súa pegada en fachadas da Rúa de Galicia, Avesadas e Bandourrío, un xeito de potenciar a arte urbana e embelecer espazos degradados. E a Deputación da Coruña celebrou a primeira edición da súa gala de turismo. Nela entregáronse os premios que recoñecen as iniciativas máis destacadas que promoven a innovación, a sustentabilidade e a valorización da cultura local, consolidando así o traballo que realiza o sector turístico na provincia. Dentro duns minutos facemos un repaso polos gañadores. Pois con todo isto arrancamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Pois comezamos con ese incendio rexistrado esta pasada noite ao redor das 3:30 da madrugada no cuarto andar dun edificio situado na avenida do Malecón en Ribeira, á altura da praza Heroínas de Sálvora. Ata o lugar do suceso desprazáronse efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro. Foron eles os encargados de sufocar as lapas que afectaron o salón e o dormitorio do piso. Por fortuna non houbo vítimas. O único ocupante desa vivenda foi trasladado ao hospital do Barbanza a consecuencia da inhalación de fume. Por precaución tamén foron desaloxados unha dúcia de persoas do propio edificio e doutro anexo. Pola de agora descoñécense as posibles causas deste lume. A Policía Nacional xa abriu unha investigación para aclarar todo o acontecido. Ao parecer, na vivenda acumulábase unha gran cantidade de lixo, unha circunstancia que dificultou tamén as tarefas de extinción dos bombeiros. Seguimos en Ribeira porque alí o alcalde defende a xestión desenvolvida polo Concello ante o desaloxo da vivenda ocupada das Avesadas. Insiste en que o Concello habilitou todas as medidas para evitar novas ocupacións que poidan xerar conflictividade veciñal noutros barrios da cidade. O alcalde de Ribeira saiu ao paso das críticas formuladas polo Partido Popular ante a falla de previsión tras o desaloxo do edificio ocupadas Avesadas. De Ribeira informar que se estiveron tomando todas as medidas de seguridade oportunas con respecto ao desaloxo do edificio ocupa das Avesadas, un traballo que se produce tras moitos meses onde estivemos recompilando os informes de vulnerabilidade desas persoas que estaban vivindo no edificio ocupado, tamén recompilando todos os informes policiais con respecto aos problemas de convivencia que se estaba xerando nese barrio das Avesadas e, por tanto,
incidir que dentro do Concello de Ribeira estivemos poñendo todos os medios a disposición para que unha ocupación que se viña levando adiante dende había 5 anos se pudera por fin darlle unha solución definitiva a eses veciños das Avesadas que tanto tiveron que padecer. Tralo desaloxo, a Policía Local intensificou as tarefas de vixilancia en certas zonas conflitivas de cara a evitar futuras ocupacións. Ademais do reforzo policial, o Executivo está a aplicar outras medidas disuasorias como o corte de suministros. Quero incidir en que a Policía Local está facendo un traballo de vixilancia, de disuasión daqueles puntos onde poida haber problemas de convivencia e, ademais, dentro do Concello de Ribeira, informar que estamos tomando todas as medidas oportunas para evitar as novas ocupacións. En ese sentido, pois, informarlle tamén á cidadanía que estamos poñendo todas as medidas en riba da mesa, dende reforzos policiais, con ese incremento da policía ao longo deste último ano, tamén con reforzos puntuais nas fins de semana ou en eventos que poden ser conflictivos, e ademais tamén a cortar os suministros eléctricos ou de auga no caso de que haxa impagamentos e en caso de ocupacións ilegais. Recepción aos bombeiros pontevedreses que se trasladaron a Valencia pola catástrofe da Dina. Os efectivos regresaron a Pontevedra onte a noite. Son 5 bombeiros do Consorcio Provincial. Esta mañá foron recibidos no Pazo da Deputación de Pontevedra polo presidente provincial. Estiveron ao mando dun vehículo bomba urbana pesada e un vehículo de mando. Os 5 bombeiros puxéronse a disposición do posto de mando ao longo de 6 xornadas. Realizaron tarefas de busca e rescate de vítimas, retirada de materiais da vía pública, achique de augas en baixos edificios, garaxes e pasos inferiores, revisión de vehículos ou limpeza de vías nas localidades máis afectadas pola Dina, como foron Masanasa, Alfafar, Picaña ou Catarroxa. Os bombeiros aseguraron hoxe que estiveron moi ben coidados, aínda que recoñeceron o impacto emocional que lles causou ver tanta devastación. Describiron aquelas vilas como unha zona de guerra. Bueno, nós sabíamos que era un escenario, polo que víamos nas noticias, pois preocupante, un pouco xa salido de tono do normal, do cambio climático que tanto se fala, pero chegar ali sí que nos dimos conta de que era unha zona totalmente descontrolada, unha zona de guerra, unha zona que a coordinación era moi difícil, entón, xa nos pusemos moi en serio, tomamos as cousas intentando coordinarnos ao máximo co posto de mando entre os equipos que se estaban a formar e nos puxemos a traballar desde o minuto 1. Tarefas máis complicadas, digamos, a parte das nosas propias da nosa profesión, como vos dicíamos, achiques, medicións de gases e tal, facer tamén un pouco a tarefa de psicológica de cara a xente que ali vivía. A xente atravesa unha situación moi preocupante a nivel personal. Moitas desas familias perderon as súas pertenzas e non perderon algunha persona querida, entonces teñamos que todo o que facíamos estar un pouco arropando esa persona, explicando o que estábamos a facer, tendo moita delicadeza con eles, intentando explicarlle que vamos estar con eles hasta o minuto hasta o final e que se nós marchamos vai haber alguén máis que non vai estar solos. Entonces, un pouco de acompañamento hacia esas familias. Bueno, pois o presidente da Deputación de Pontevedra agradeceulles o seu traballo alá na comunidade valenciana. Luís López salientou a solidariedade e exemplo de servizo público do que fixeron gala os bombeiros nas zonas afectadas pola catástrofe. Fixeron un traballo excepcional, unha experiencia que, o falábamos antes, os marca a eles, pero tamén nos marca a nós como administración, porque ademais foi o primeiro consorcio de Galicia que enviou medios alí e a súa tarefa rematou o día 11, desde o momento en que se estimaba que non eran necesario tantos medios e logo tamén da estancia durante eses días. Insisto, eu non podo estar máis que agradecido e orgulloso que bombeiros do Consorcio Provincial estiveran realizando un traballo moi necesario e aportándose grao de area e toda a fase de acompañamento, de rescate, ademais, das persoas afectadas pola dana.
O certo é que máis de 2 semanas despois da traxedia da Dina, as mostras de solidaridade non se deteñen aquí nas Rías Baixas. As doazóns pros afectados pola gota fría non cesan en toda a nosa contorna, co acopio de alimentos non perecedoiros ou materiais esenciais. Estas grabacións que están a ver son do Colexio Vilaverde de Mourente, en Pontevedra. Membros da AMPA Os Balados foron os encargados de recibir todo este material, clasificalo e preparalo para enviar á comunidade valenciana. Todo o recadado foi doado pola rapazada do centro coa axuda das súas familias. Trátase dunha recollida conxunta xunto coa AMPA Os Pequenos do CRA de Vilaboa. Sen dúbida, unha boa maneira de colaborar cos afectados pola Dina nestes momentos tan complicados, ao tempo que os nenos e nenas aprenden a importancia de ser solidarios e axudar aqueles que o están a pasar mal. Bueno, o Concello de Ribeira súmase á lista de vilas que incorporan á súa paisaxe urbana murais de grandes dimensións. Dentro duns minutos coñecemos os detalles do proxecto. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Os socialistas de Poio van presentar unha moción para reprobar o alcalde. Din que buscan corrixir a actitude autoritaria e antidemocrática de Ángel Moldes durante a última sesión plenaria celebrada o 29 de outubro. Nese pleno, lembramos, fora o rexedor o que expulsara o voceiro do PSDG, Gregorio Agís. Segundo entende o socialista, o alcalde negoulle a posibilidade de intervir ou non ter usado a súa quenda anterior, permitindo en cambio que outros grupos si tomasen a palabra. A expulsión de Agís é para os socialistas un abuso de autoridade e unha grave vulneración do regulamento orgánico municipal. Nesa moción, ademais de reprobar o popular, instan o goberno local a manter un comportamento democrático cos membros da corporación e coa cidadanía. Esixen tamén unha rectificación expresa por parte do alcalde. Así as cousas, os socialistas son conscientes de que esa moción non vai prosperar ou contar o PP con maioría absoluta, pero entenden que serve tamén para abrir o debate e reflexionar sobre este tipo de comportamentos para evitar que se volvan repetir. O PP de Ribeira proporou ao Executivo que conceda a medalla de ouro do Concello á Confraría de Aguiño. Así o comunicou a voceira dos populares, o patrón maior e outros representantes do opósito nunha xuntanza mantida a pasada tarde para interesarse polas principais necesidades desta entidade. A Confraría de Carreira de Aguiño celebraba este ano o seu centenario, un século de historia no que a entidade se converteu no motor económico das dúas parroquias, contribuindo ao seu crecemento e dinamización. Por esta razón, dende o PP, consideran máis que merecido recoñecer a súa traxectoria, polo que propoñerán ao Pleno que se lle conceda a medalla de ouro do Concello. O Grupo Municipal Popular decidiu que vai a solicitar un pleno extraordinario, no que vai a pedir que se lle conceda á Cofradía de Carreira de Aguiño a medalla de ouro do Concello de Ribeira. Creemos que é un momento importante para esta confraría. Non todas as confrarías teñen o orgullo e a sorte de poder decir que teñen 100 anos de vida. Esta cofradía o día 19 de outubro, que así o celebramos nesta parroquia de Aguiño, pois celebrou ese tan flamante centenario do seu nacemento e, polo tanto, creemos que este ano 2024 pois sería un bonito xesto por parte do que é pois a veciñanza de Ribeira cara a unha entidade non centenaria como esta que leva pois tantísimos anos traballando no labor económico, no labor social e tamén no labor cultural das parroquias de Carreira de Aguiño. A proposta xa lle foi trasladada aos representantes da confraría nunha xuntanza celebrada pasada tarde para tratar outros temas e necesidades da agrupación. Foi moi ben acollida polo patrón maior e representantes do Cabildo. Dende logo creo que foi unha reunión moi frutífera porque pois, que nos trasladasen todos eses problemas ou esas queixas ou dúbidas ou propostas en positivo que dende a cofradía pois teñan para mellorar a súa calidade de vida, a súa calidade a hora de sair a faenar e a traballar. Máis asuntos, máis de 130 paneis solares formarán parte da instalación fotovoltaica que o Concello de Barro ten previsto instalar na renovada cuberta do pabillón municipal. Unha vez completada a reforma do tellado, nos vindeiros días comezarán a instalarse eses paneis. Ademais de abastecer o propio pabillón, a instalación fotovoltaica tamén abastecerá outros edificios públicos do núcleo de San Antoniño. E cando haxa excedente, verterase á rede eléctrica que lle permitirá ao Concello seguir reducindo a súa factura.
Dende hai tempo o Concello de Barro tiña o foco posto no seu pabillón municipal. Primeiro foi a renovación da súa cuberta, un proxecto que contou cun orzamento duns 150.000 euros, dos que 38.000 foron dunha achega da Deputación e 60.000 do Fondo de Cooperación Local. A coberta estaba xa bastante deteriorada, tiña filtracións, decidimos cambiala, todo eso executouse durante o verán, polo cal non lle creou problemas de uso nin aos escolares, nin aos clubs deportivos, e, bueno, unha vez que lle cambiamos a coberta, pois parecíanos que era necesario crear unha instalación, unha planta fotovoltaica. Porque a renovación da cuberta foi só o primeiro paso do conxunto de melloras previstas para estas instalacións. Nos vindeiros días vanse instalar nestas cubertas 135 paneis solares, un sistema fotovoltaico que suporá un importante aforro enerxético para as arcas municipais. Esa planta vai a supor 135 paneis de 60 kilovatios de xeración de enerxía eléctrica, e iso vai a servir para compensar a enerxía eléctrica que se consume nos edificios municipales da contorna, e se en algún momento pois a enerxía que se xenere sobra, pois tamén servirá para ir á rede e para que Naturgy, neste caso, que é a empresa que temos suministradora, pois aminore as facturas do Concello, pois de alumbrado público ou do que sexa, non? O alcalde salienta que, ademais do propio pabillón, grazas a esta instalación fotovoltaica se poderán abastecer de enerxía edificios públicos como o Concello ou a piscina. Para facernos unha idea, só entre o campo de fútbol e a piscina, Barro paga 30.000 euros ao ano de luz. Temos a Casa do Concello, temos a escola infantil, temos a piscina, temos o campo de fútbol, bueno, temos varias das instalacións aquí que están no casco urbano, que son as que realmente consumen máis electricidade, e entón, bueno, pois desa maneira, e o propio pabellón, claro, e desa maneira, bueno, pois vamos a conseguir ese aforro. Este proxecto conta cun orzamento de 73.000 euros financiado nun 80% con fondos europeos. Nesta liña, o alcalde avanza que tamén se vai sustituir a actual caldeira de gasóleo por unha instalación de aerotermia. Neste caso, cun custo de 24.000 euros, tamén financiado nun 80% con fondos europeos. Xa temos tamén en licitación a instalación dunha caldeira nova para auga quente, para eliminar a caldeira de gasóleo e meterase aí, instalarase unha bomba de calor para que tamén deixemos de contaminar con ese gasóleo que se está consumindo agora. Ademais, próximamente tamén se vai renovar a pintura exterior do pabillón. E un ano máis, o Concello de Boiro e a Asociación Boirense de Empresarios renovan a súa colaboración coa sinatura do convenio anual para desenvolver actividades de promoción económica e comercial. O alcalde José Ramón Romero e o presidente da AVE, Dani García, xunto co concelleiro de Comercio Roberto Lojo e o xerente da entidade, Tomás Estévez, analizaron as principais liñas de traballo e as accións a desenvolver para os vindeiros meses. O Concello destinará uns 30.000 euros para o impulso da actividade comercial no municipio, co desenvolvemento de actividades e campañas dende a AVE. Ademais das campañas específicas que a asociación realiza ao longo do ano, conta con persoal administrativo e técnico dedicado ao asesoramento, ao emprendemento e á actividade empresarial. Este convenio de colaboración forma parte das accións que o Concello leva a cabo en materia de promoción económica para fomentar o emprego no municipio. E hoxe arrancou a 13ª edición do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Fixo en Ribadumia, co curso de robótica colaborativa. Nesta acción formativa están a participar dende esta mañá 18 alumnos. Ao longo de 20 horas faránse cos coñecementos e habilidades precisas para poñer en funcionamento cobots, é dicir, robots creados para interactuar físicamente cos humanos nun entorno colaborativo de traballo. Segundo indican dende a Mancomunidade, hai xa empresas na comarca do Salnés que contactaron co organismo comarcal para que estes mozos poidan facer alí as súas prácticas. A robótica colaborativa permite ás empresas optimizar custos, aumentar a eficiencia operativa, mellorar a seguridade laboral e gañar en competitividade. Ao longo deste mes, tamén dentro do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés, botarán a andar outros cursos. O Concello de Pontevedra amosa a súa preocupación pola perda de falantes que está a sufrir o galego. Hoxe, a Xunta de Goberno Local aprobou un acordo en defensa do idioma, polo que o Concello se adire á plataforma Queremos Galego. A voceira do Executivo reafirma o compromiso do Concello para seguir promocionando a lingua, facendo dixo todos os esforzos precisos. Ademais, fan un chamamento a participar na manifestación en defensa do idioma que se vai celebrar este domingo en Santiago.
Manifestamos públicamente o apoio deste Goberno ao acto convocado pola devandita plataforma Queremos Galego baixo o lema Mudemos o rumbo o próximo 17 de novembro e asinamos o manifesto proposto por esta plataforma. Pensamos que é un acordo importante e, polo tanto, seguiremos traballando dentro do Concello de Pontevedra activamente e con todos os recursos e o que estea na nosa man para a defensa e promoción da lingua galega, tamén entre o funcionariado e os diferentes servizos do Concello de Pontevedra para que a normalización e uso da lingua galega sexa un feito nesta administración. O Concello de Lousame pon en marcha a campaña Quérenme Ben a través das redes sociais para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Para animar a participación haberá varios premios a sortear entre os que realicen as súas achegas. En colaboración co Colexio Cernadas de Castro, o Concello de Lousame desenvolverá unha campaña de sensibilización con motivo do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Baixo o título Quérenme Ben e tomando como referencia a tradición de esfollar unha margarida, pretenden poñer de manifesto as diferenzas entre as relacións sans e as tóxicas. Facer unha gran margarita, non, con moitos pétalos e vai a ser Quérenme Ben ou non me queren ben. Entonces o que pretendemos é pois que escriban a poboación de Lousame e todos aqueles que queiran, que escriban en un pétalo dunha margarida unha frase que eles consideren, non? Pois cando alguén me quere ben ou non me quere ben. Entonces van a facer eso no colexio e tamén invitamos a toda a poboación, aos veciños e veciñas de Lousame a que o fagan e, como sempre, a través das redes sociais. Poderán participar compartindo unha frase relacionada coa campaña, co cancelo Quérenme Ben, etiquetando o Concello de Lousame. No caso de non ter redes sociais, poden participar enviando un WhatsApp ao teléfono 689 126 385. Dispoñen de prazo para facelo ata o 29 de novembro e todos os participantes entrarán no sorteo de varios premios. Pois ao finalizar a campaña vanse realizar 3 sorteos. Un vale de unha cea para 2 persoas, a quen participou compartindo a campaña, ou un vale de unha cea para 4 persoas entre quen participou de xeito individual, compartindo a súa frase co hashtag Quérenme Ben ou non me queren ben. E o tercer premio ao que poden optar é un vale de material deportivo entre os grupos, este é para grupos, aulas, entidades, etc., que participaron compartindo as súas frases. Ademais da campaña, o propio día 25 celebraránse os actos institucionais diante do Concello, coa lectura dun manifesto e a confección dun xardín simbólico coas margaridas elaboradas polos escolares de Lousame. A Deputación da Coruña celebrou a primeira edición da súa Gala de Turismo. Nela entregáronse os premios que recoñecen as iniciativas máis destacadas que promoven a innovación, a sustentabilidade e a valorización da cultura local, consolidando así o traballo que se realiza dende o sector turístico da provincia. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e o vicepresidente responsable de turismo do organismo provincial, Xosé Regueira, foron os encargados de presidir esta primeira edición da Gala de Turismo, organizada polo ente provincial. Nas súas intervencións, os dous destacaron a importancia de fomentar un turismo de calidade que impulse a economía local, cun enfoque responsable. Esa foi unha das premisas á hora de elixir os proxectos gañadores. Entre os premiados nesta primeira edición atopábanse Dolores García, copropietaria do restaurante Casa Peto, en Outes. Foi recoñecida pola súa traxectoria de toda unha vida dedicada ao sector turístico e á preservación da gastronomía local. Tamén resultaron premiados o Hotel Restaurante Balarés, de Ponteceso, a mellor iniciativa de innovación e calidade turística, o Vela Fisterra, en Fisterra, recoñecido pola súa contribución á sostenibilidade social, e o proxecto de Sergio Muiño e o Funde Vivo de San Andrés de Teixido, en Cedeira, que recibiu o distintivo a mellor posta en valor da autenticidade do territorio. O outro dos premios entregados esa noite foi o de mellor proxecto turístico emerxente para a Ruta Nacional Sexta, un road trip pola Estrada Nacional Sexta entre Madrid e a Coruña. Ademais destes premios principais, a Deputación da Coruña tamén entregou distintivos aos 8 xeodestinos da provincia, entre os que se atopaban tamén o da Mancomunidade Barbanza Arousa e o da Ría da Estrela, de Muros Noia.
Tres murais de gran formato pasarán a formar parte da paisaxe de Ribeira tras a posta en marcha do Festival de Muralismo Salmoira. Nesta primeira edición, tres artistas deixarán a súa pegada en fachadas da Rúa de Galicia, Avesadas e Banda ao Río. Tomando como exemplo outras vilas galegas e co dobre obxectivo de potenciar a arte urbana e embelecer espazos degradados, o Concello de Ribeira ven de poñer en marcha o proxecto de muralismo Salmoira. Con este evento cultural o que pretendemos é transformar eses deseños urbanísticos que se fixeron no pasado, que teñen un impacto visual grande na nosa contorna, para poñelos en positivo. Poñer unha fachada que a día de hoxe non ten ningún tipo de valor, poñer as historias que saen do noso concello, e que mellor maneira que facelo con artistas do propio país. Nesta primeira edición participarán tres artistas, entre eles Fernando Yáñez, cunha homenaxe ao xeneal Manuel Ayaso, fillo predilecto de Ribeira. Esta intervención trátase de Fernando Yáñez, artista que pinta en nome da asociación Art for Dent, unha asociación que o fai para recadar fondos para a investigación dese síndrome, non, esa enfermidade de Dent, e o Concello quixo colaborar obviamente con esa causa e facer un mural de Ayaso. Decidimos facer un mural, un retrato de Ayaso como fillo predilecto de Ribeira, non, e artista que pensamos en facerlles homenaxe, pensamos que é digno de estar, non, aquí na cidade. Raquel Germade está a traballar no barrio das Avesadas cunha intervención sobre as heroínas de Sálvora, mentres que Nove Noel iniciará o seu mural en Banda ao Río nas próximas semanas. Inspireime na historia das heroínas de Sálvora, que, me comentou a Antía cando cheguei. Eu traía outra idea de traballar sobre un poema de Chuspato, porque o meu traballo é bastante así, que traballa coa poética, co visual. Entón, pero cando me contou a historia das heroínas, pois pareceume máis conectada co lugar, coa temática mariña tamén, e me pareceu un evento da historia tamén que merecía a pena resaltar. O proxecto nace con vocación de futuro, polo que o Concello tentará darlle continuidade con novas edicións e deseñar un programa de actividades en torno a este festival. O Concello programou unha serie de concertos ao longo das vindeiras semanas. Ademais do alumnado do Conservatorio, haberá actuacións da Coral Polifónica e da Rondalla de Aguiño. A programación dará comezo os días 20 e 21 con dúas audicións no Conservatorio Municipal a cargo do alumnado. Vai ser o día 20, vamos ter unha audición do alumnado de piano que van interpretar obras de García Abril, de Falla, de Mozart, de Burgmüller. Esta audición será ás 20 horas da tarde no Salón de Atos do Conservatorio. O día 21 vamos a celebrar tamén a celebración da Santa Icía e van a actuar o alumnado do Conservatorio do resto de instrumentos, tamén con un repertorio variado de distintos compositores. Tomaralle o relevo a Coral Municipal o día 22 cun concerto de música sacra o propio día de Santa Icía na igrexa parroquial. Vamos a facer un percorrido pois desde o século X con tres antífonas de canto gregoriano, pasaremos ao Renacimento italiano, unha peza moi especial que vamos a interpretar que é tradicional da Pobra do Caramiñal, da Semana Santa da Pobra do Caramiñal do século XVIII, un miserere, o Salmo 50, que se interpreta na Pobra na Semana Santa. Pasaremos a unhas pezas do romanticismo do XIX. E, por último, faremos un pequeno homenaxe a don José Pérez Rajuán, que foi un sacerdote, pero músico daqui da diócese de Santiago, natural da escravitude, e que foi o mestre de capela na Catedral de Santiago hasta 1960 e pico. Faremos unha obra del tamén como homenaxe e rematando con un fragmento dun himno a Santa Icía. Pechará o programa Rondalla de Aguiño cun concerto no Conservatorio da Parroquia o 24 de novembro. En honor a Santa Icía imos realizar un acto vindeiro 24 de novembro onde van a participar tanto os nosos alumnos de instrumento de mandolina, bandurria, lauce e guitarra e tamén vai a participar a Rondalla de Aguiño. O acto vamos a dedicar ao compositor Mozart.
Pois así rematamos o tempo das novas, de contado aquí en Canal Rías Baixas, o programa centrado no sector vitivinícola Orixe e Calidade. Mais en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.